Cambados volve tinguirse de todas as cores para conmemorar o Día do Orgullo LGTBI+. O alcalde da localidade será este ano encargado de ler o manifesto da Federación Española de Municipios e Provincias. Será mañá ao mediodía nun acto que por vez primeira terá lugar na Praza da Xuventude. O rexedor reivindica a necesidade de loitar polos dereitos do colectivo non só o 28 de xuño, senón que tamén ao longo de todo o ano. Samuel Lago entende que estamos nun momento crucial no que fronte a políticas excluíntes compre seguir avanzando cara á igualdade. Estamos vendo que é certo que hai partidos políticos que donde chegan ao goberno están tratando de retroceder e os avances logrados en materia de igualdade logo se perden. Costa moito gañalos e moi fácil retroceder. Estámoslo vendo agora mesmo en Estados Unidos, non? Coa lei do aborto. Ademais, o Concello está a traballar tamén na súa primeira festa da diversidade. Trátase dunha iniciativa transversal cun obxectivo amplo no que participará non só o colectivo LGTBI+, senón que tamén outro tipo de entidades sociais como Ámbar ou Galiciame. Precisamente, a cita incluirá un bingo solidario para recadar fondos para Merchi Álvarez. Vai haber moitas, pero unha das sorpresas é que vai haber un bingo solidario a favor de Galiciame. En concreto, pois a favor de Merchi Álvarez, que como sabedes, pois, bueno, ainda que Galiciame agora ten máis ou menos cumpridos os seus obxectivos, que era conseguir ese medicamento para todas as persoas que estaban afectadas polo AME, sabedes que, bueno, no caso de Merchi ainda ten que seguir co tratamento e que ela ten un tratamento diferente. Outra iniciativa que tamén se está a preparar en Cambados é o Simposio LGTBI Galicia, centrado este ano no fomento da diversidade en igualdade. Que se aplique a temática de igualdade dentro do colectivo, non? Que se trate a todas as persoas por igual, que exista a inclusión, o respeto. Entón, por esa línea, igual este ano miraremos de ir traballando. Vai ser o 22 de outubro, un sábado, en horario de mañá. O Simposio LGTBI acadará este ano a súa sexta edición, como sempre, congregando en Cambados voces da nosa contorna, pero tamén expertos a nivel internacional.